O festival de música máis importante de España, o Resurrection, así recoñecido nos últimos premios FES, ultima preparativos en Viveiro. Continuamos na liña de tematizar todo o recinto do festival e intentar que cando se pasen por as portas do festival, pois que a xente se sinta como nun parque temático do rock and roll, do punk e do metal. O presidente da Deputación e a alcaldesa de Viveiro comprobaron hoxe os avances da montaxe acompañados dos organizadores. A institución provincial achega 130.000 euros o evento que terá lugar do 5 ao 8 de xullo. Desde o inicio, recordar a Melchor e aos organizadores, darlles as gracias aos organizadores que levan feito un traballo que supoño que non é como agora, que nun inicio foi máis difícil. Melchor por apostar por el e creo que tamén a Deputación de Lugo e o Concello de Viveiro que foron os que apostaron decididamente porque isto salirá adiante. Creo que é importante este tipo de accións e debemos apoialas entre todas as administracións. Os inicios foron moi difíciles e gracias á asistencia de Melchor e que supo ver xunto con David e Iván esa gran proxección, pois o festival é o que é. E tamén agradecer como non a Deputación de Lugo porque é a administración que máis financia o festival. O festival conta cun cartel excepcional que este ano encabeza a banda alemá Rammstein. Neste escenario ofrecerá o seu único concerto na península. Son un dos principais concertos a nivel pirotécnico e a nivel audiovisual que hai hoxe encima dos escenarios. E ademais de Rammstein vai haber 100 artistas máis que están en 4 escenarios distintos. Este ano unha das principais novedades é que temos un escenario 4 que temos aí de fondo, que se chama Desert Stage. O Resu xera preto de 1000 postos de traballo directos e indirectos. As reservas hostaleiras marcan xa unha ocupación próxima ao 100%. Mentres, o casco antigo viveirense loce galas renacentistas co seu mercado de época que comeza na tarde de hoxe co tapeo nos establecementos de hostalería. Mañá temos o desembarco na praia de Covas, é unha cita ineludible, ten que ir todo Viveiro ali vestido. Este ano por primeira vez vamos a teatralizar este acto. Na 10ª edición da feira participan 90 postos e hai programadas máis de 75 actividades lúdicas. O sábado temos na rúa as comidas que son multitudinarias, cada ano máis. Este ano tivemos 777 peticións de sillas por parte do que presta o Concello, do material que prestamos dende o Concello. Duplicanse casi co cas do ano pasado. Contamos que sobre 1.500 persoas van a comer na rúa o sábado. A Deputación colabora con 8.000 euros a través do Plan Único. O importante destas citas é dinamizar a economía local por uns días e creo que desde a Deputación se está facendo un bon traballo, patrocinamos con máis de 400.000 euros en toda a provincia citas deste tipo. O mercado renacentista de Viveiro abre o calendario festivo estival na cidade do Landro.